A concentración tiña por obxectivo denunciar a aprobación da reforma da Lei de Saúde que, segundo a plataforma, consolida a privatización da sanidade pública. Entenden que se afasta o servizo do cidadán, centralizando os recursos nos grandes complexos hospitalarios e desmantelando a atención primaria. Unha lei aprobada no contexto dunha diminución do orzamento destinado á sanidade pública, que vai supoñer menor número de traballadores, menos camas de hospitalización en funcionamento, maior demora na asistencia de urxencias, incremento das listas de agarda para cirurxía e probas diagnósticas. Unha lei aprobada para negar o dereito da poboación a ser atendida na sanidade pública. Se as persoas rexeitan ser atendidas na sanidade privada, perderán o dereito a ser atendidas no prazo indicado pola súa patoloxía. As medidas contempladas nesta reforma tan só favorecerán, din os representantes do colectivo, a sanidade privada, que gañará pacientes que non poderán ser atendidos na pública. Unha das principais causas será a falla de persoal, posto que non se contempla a cobertura de todas as prazas vacantes. Nos próximos anos, o número de xubilacións de persoal facultativo e de enfermaría vai ser superior ao número de profesionais disponibles. Non se van poder cubrir as prazas vacantes. Esta falta de profesionais tamén vai afectar as médicas e médicos de familia. Que vai facer os Sergas? Pechar as centros de saúde? Unha lei que acorda no desmantelamento da atención primaria, deixándoas sen recursos humanos e técnicos, sen capacidade de resolución e sometida aos intereses dos centros hospitalarios. Posto que os profesionais entenden que outra sanidade pública baseada nas persoas e non nos intereses económicos é posible, seguirán a participar en actos de protesta. O próximo terá lugar o 4 de febreiro ás 12 da mañá en Santiago, onde se concentrarán as plataformas de toda Galicia.